a falacia do custo da sanidade pública e privada. Vostedes sempre falan do custo da sanidade pública, da que paga as finanzas públicas. Pero para a sociedade, o custo da sanidade é o custo da sanidade pública e privada. A diferencia que a pública é gratuita, debe decir, para todos os cidadãos, os de arriba e os de baixo, e financiase con impostos progresivos que redistribuín renda. E a privada teñen que pagalas incluso aqueles que non teñen cartos. E senón non a teñen. Esa é a diferencia. Ese é un logro da humanidade que vostedes queren botar por terra. Son retorno ao troglodita.